Laureano Ubiña e Carmen Avendaño irán finalmente a xuízo. O narcotraficante acusa a presidenta da Asociación Erguete de atentar contra o seu dereito a honra por unhas declaracións durante unha entrevista. Que tal, boas noites? Ubiña e Avendaño teránse que ver as caras o 27 de febreiro. Este martes deixa máis noticias que avanzamos en titulares. As prazas de abasto da comarca están a notar a suba dos prezos do peixe e do marisco polo temporal. Nos mercados apenas hai produto e o pouco que hai vai caro. Avances no Pexón de Noia. O seu equipo redactor traballa xa nos axustes indicados pola Xunta. O secretario xeral do PSDG reuniuse esta mañá coa Xunta de Persoal do Hospital do Salnés. Gonzalo Caballero amosou o seu apoio á loita prol da defensa da sanidade pública. Rouban en dúas cafeterías de Cambados na mesma noite. Un dos establecementos, os ladróns fixéronse cun botín de 3.500 euros. Noia Histórica fixo entrega do seu escaparate da campaña do Nadal valorado en 3.000 euros. Nos minutos coñecemos a afortunada. Laureano Ubiña e Carmen Avendaño irán finalmente a xuízo. A audiencia previa celebrada este mediodía rematouse en acordo e o narcotraficante e a presidenta da Asociación Erguete veránse as caras o vindeiro 27 de febreiro. O cambadés acusa a Avendaño de atentar contra o seu dereito a honra por insinuar nunha entrevista que traficara con outras drogas, aparte de haxís e cannabis, polas que xa foi condenado. O vindeiro 27 de febreiro, Laureano Ubiña e Carmen Avendaño veránse as caras no xulgado de Vilagarcía. Esta é a data fixada para o xuízo pola demanda interposta polo narcotraficante cambadés, na que acusa a presidenta de Erguete de atentar contra o seu dereito á honra nunha entrevista nun programa radiofónico. Él admite perfectamente, es público y notorio, de que tiene y ha sido condenado por tráfico de hachís, no causa grave daño a salud. Las únicas condenas las ha cumplido, ha pagado su deuda a la sociedad y efectivamente lo que no entendemos, que lo que no se puede permitir es que una persona, también un personaje público como doña Carmen Avendaño, utilice los medios de comunicación, las cámaras, los micrófonos para evidentemente seguir lo que a nosotros nos parece que es, insisto, la vulneración al derecho al honor, porque ella conoce que no se ha dedicado nunca y no hay ninguna sentencia de condena firme, ni siquiera ninguna pesquisa policial que diga que se ha dedicado a otro tipo de tráfico de drogas. A audiencia previa celebrada hoxe rematouse en acordo entre ambas partes. Carmen Avendaño sinalou que se mantén nas declaracións realizadas. Yo no voy a rectificar lo que dije, porque en el contexto de la conversación, yo digo que este señor siempre se dedicó a cosas ilegales y no menciono en absoluto ningún tipo de otras drogas. Hablo a cosas ilegales. Y estoy hablando de tabaco, que yo lo conozco de toda la vida y sabemos a lo que se dedicaba, pero yo no he hablado de ningún tipo de drogas. Y eso no quiere decir que yo sepa que no trabajó con ningún tipo de drogas, porque ni lo sé ni lo puedo apostar tampoco. Entonces, me da igual, me ratifico. Ubiña optou por non acoder a cita. O seu abogado explicou que a intención era que Avendaño dera marcha atrás nas súas declaracións. Tamén matizou que o que piden é unha indemnización simbólica d'€1 e non de 150.000 como publicaron algúns medios. Escrito de demanda solicitamos €1, simplemente €1, o lo que su señoría prudencialmente él entienda que corresponde si es que hay la vulneración del derecho al honor, y que además sea lo que sea la cuantía indemnizatoria que por obligatoria, o sea que por ley es obligatorio cuantificarla. Nosotros hemos dicho €1 porque no queremos hacer negocio, e incluso la que sea será donada a la Asociación Francisco de Asís de ayuda a los toxicómanos y a los drogodependientes. O xuízo do 27 de febreiro celebrarase tamén no xulgado de Vilagarcía ás 12:30 do mediodía. Neste caso sí que terá que acoder o histórico narcotraficante, que terá que prestar declaración. As prazas de abastos da comarca están a notar estes días a escaseza de peixe e marisco despois de tantos días de temporal. Nos mercados apenas hai produto e o pouco que hai vai caro, unha circunstancia que fai que as vendas tamén baixen. Nos principais peiraos, como é o caso do de Ribeira, que concentra a maioría dos barcos da baixura da zona, boa parte da flota permanece estes días amarrada. A chuvia, o vento e principalmente o temporal no mar provoca que moitos mariñeiros opten por quedarse na casa ante as complicacións existentes para poder desenvolver o seu traballo. Esta situación estáse a deixar notar xa nas principais lonxas, prazas e mercados da zona, aonde non chega estes días gran cantidade de produto fresco, e o que hai aumenta considerablemente o seu prezo. Home, hai pouco, está un pouquiño caro para a época que está, En esta época o peixe baixaba moitísimo, pero o temporal non nos deixa
que baixe. Está moi caro e hai pouca cantidade de pescado é moi caro. Hai pouca xente que veña a comprar tamén. De momento ainda hai moi pouco, mas vai moi caro. A ver se empeza a haber algo máis. Se o tempo axuda, empeza a haber algo máis. Porque de momento o pescado anda moi caro. Home, por exemplo, o rapante que se estaba vendendo a mellor a 14 está a 17, entonces é un pouquiño caro. O chopo ahora debería de estar moito máis barato, o lenguado igual, todos os pescados deberían estar máis baratos. O abadeixo que está a 14 euros, nesta época podía estar a 10 ou a 11. Bueno, algo máis caro está, é o mellor 2 ou 3 euros en kilo comparado antes das navidades, sí. E entonces, ao non haber cantidades, aí é onde encarece o precio. Porque isto non se cultiva, senón que ten que vir do mar. No inverno non se pode buscar moito, porque en realidad hai que depender do tempo e do que podan pescar os pescadores. Nesta época, entón, despois do que ven á plaza, pois hai que adaptarse aos gustos de cada un e máis ao bolsillo tamén. As vendas, pois, resíntense nunha época como é xaneiro, que xa de por sí non é demasiado boa. Si, eso xa é todos os anos. Eso, ainda que haba pescado ou non haba, enero xa sempre é un mes, un mes floxo. O equipo redactor do Pexón de Noia traballa xa na revisión do documento coa fin de introducir as correccións determinadas pola Xunta. Aínda así, a aprobación definitiva do documento pode devorarse máis aló dun ano en cumprimento dos prazos administrativos. Tal e como xa agardaban dende o Executivo Noies, tras a aprobación inicial en marzo de 2016, a Xunta de Galicia vende devolver o Pexón, coas correccións a introducir para a súa aprobación definitiva. Ademais dos axustes na planimetría e no texto normativo nos que xa traballa o equipo redactor, o documento carecía dunha serie de informes sectoriais imprescindibles para o telo visto bo. O que se plantexa agora no informe remitido por parte da Dirección Xeral é que se fagan os axustes oportunos, que se complemente tamén algún dos informes sectoriais que non obraban no expediente. Hai que decir que en todo momento por parte de gobernos anteriores se decía que xa os informes sectoriais eran favorables e que estaba completo o expediente, e comprobamos que efectivamente non era así, que hubo que requerir informe de patrimonio, hubo que requerir informe de Portos de Galicia, hubo que requerir informe do Ministerio de Telecomunicacións, e agora pois demóstrase que incluso tampouco existía o informe favorable de Augas de Galicia que garantiza a suficiencia do abastecemento de auga para a previsión de novas vivendas e para ese crecemento previsto. Por tanto, imos a seguir traballando no documento, sabemos que é un trámite latoso. Unha vez emitidos os informes e introducidos os cambios, o Concello volverá a reunir a Comisión de Seguimento do Pexón antes de remitir o documento novamente á Xunta. Unha vez que estén feitos esos cambios, se manterá unha reunión da Comisión de Seguimento do Plan Xeral, no que teñen presencia todos os grupos políticos da Corporación Municipal, e a partir de aí analizarase en que consisten eses cambios, farase a valoración correspondente. Eu entendo que é imprudente facer valoracións en tanto non sepamos exactamente en que consisten esas modificacións, porque son varios folios os cambios propostos. En algúns casos é adaptar a congruencia entre o texto escrito e a planimetría, e estáse dando pasos e traballando en aras de que ese documento queda aprobado definitivamente ao longo dos próximos meses. Será un proceso longo que podería prolongarse preto dun ano. O Concello de Cambados contará con máis de 1.300.000 euros do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra para as anualidades de 2018 e 2019. O Goberno local traballa agora para determinar cal será o destino destes cartos que lles permitirán avanzar en obras reclamadas polos veciños. Unhas intervencións que serán simultáneas ás que aínda se realizan con cargos plans de 2016 e 2017. 1.300.000 euros. Esta é a contía que deixarán os plans concellos do 2018 e 2019 da Deputación de Pontevedra en Cambados. O Goberno local traballa xa para definir cales serán os destinos destes cartos. Van a ser proxectos moi variados entre parroquias, casco urbano, como sempre buscamos o equilibrio, actuamos en todas as parroquias, en todo o casco urbano, hai prácticamente acordo entre o Goberno para as obras que se van a facer e despois, bueno, pois redactar proxectos, solicitalo canto antes, e a idea é a mesma, non? É evitar, como sempre, pois toda a normativa sectorial. O de patrimonio, sabedes que o Plan Concellos 2016 nos ralentizou prácticamente un ano e medio que estuvemos aí pois paralizados polos permisos, e este ano, pois bueno, xa no 2017 non cometemos ese error e este ano tampouco vamos a cometer. Este retraso fai que aínda queden obras por executar no marco do Plan 2016, sobre todo aquelas que se realizarán cos aforros que se conseguiron nas licitacións doutras intervencións. Temos pendiente de facer o camiño da Modia,
que afectaban ali a entre 45 veciños aproximadamente. Vamos tamén a facer unha canalización de aguas residuadas na avenida de Vilariño. E despois, bueno, algunha actuación menor, estaba previsto tamén colocar os semáforos na Avenida de Galicia, onde está a Plaza de Abastos, tamén temos xa unha cantidade consignada para esa actuación. Dende o Concello sí que agardan que os trámites das obras do Plan Concellos 2017 sexan máis sinxelos. Os proxectos xa contan cos permisos pertinentes e o Goberno optará por facer lotes para axilizar a contratación. Con esta anualidade executarase unha das obras de maior envergadura e máis demandada, a intervención na cuberta da biblioteca Luís Rei. Esa está afectada por patrimonio, pero aquí vai a Comisión Municipal, xa foi aprobado o proxecto, xa temos todos os permisos concedidos e esa vamos a licitar tamén, canto antes, porque aí hai un problema nunha parte dunha cuberta, cando se rehabilitou ese edificio, pois bueno, a cuberta quedou e agora mete agua, temos problemas de humidades e se vai a cambiar toda un lateral, o sea, as dúas partes da cuberta, un lateral que é por onde mete agua se vai a cambiar totalmente estrutura e cuberta, ¿no? Tamén está pendente a actuación na pista de tenis. A irregularidade do terreo obriga a modificar o proxecto e incrementar a súa partida para aumentar a capa de aglomerado. Finalmente contará cun orzamento de 45.000 euros que se incluirán no Plan Concellos 2018. Esta mañá os edis de Obras e Servizos Sociais comprobaron sobre o terreo os avances nunha das obras incluídas no Plan Concellos do 2017. A intervención permitirá aos veciños de Baleco contar pronto cun novo parque infantil que supón un avance máis na aposta do goberno local por mellorar estas instalacións e facelas ademais accesibles. Na Plaza de Baleco está unha obra do Plan Concellos 2017 que tiñamos un presuposto total de 570.000 euros en varias obras. Penso que debemos felicitarnos en dous sentidos. En primeiro lugar, porque incorporamos un novo espacio de divertimento para as nenas e os nenos. E por outra banda, porque seguimos incorporando elementos de xogo accesibles para as nenas e os nenos con diversidade funcional. A previsión é que a obra estea rematada nun prazo de 15 días. Balancíns, bambáns e xogos en forma de castelo e arañeira compoñen o novo mobiliario para este espazo que se une aos dous xogos xa existentes. Ademais, instalarase un peche perimetral cun valado, unha pista deportiva de 10 por 6 metros e un chan de caucho. Aproveitando esta intervención, tamén se restaurará o mobiliario de madeira ubicado nesta praza. A Mesa da Peonalización de Ribeira celebrou esta mañá unha nova xuntanza. Na reunión acordouse que o Concello de audiencia aos veciños para abordar unha posible humanización na rúa Rosalía de Castro, concretamente no treito comprendido entre Marcial de Aladiz e a parte alta da praza do Concello. Ademais do alcalde Manuel Ruiz e o edil de Seguridade Cidadá Víctor Reiriz, asistiron a este encontro representantes da totalidade dos grupos con representación municipal, así como tamén o presidente da Asociación de Empresarios e o responsable da Policía Local. A principal finalidade desta nova reunión da Mesa de Accesibilidade de Ribeira era abordar unha posible actuación de humanización na rúa Rosalía de Castro, concretamente no tramo que discorre máis próximo ao Concello. Na xuntanza acordouse convocar para a próxima semana unha reunión cos veciños, comerciantes e demais afectados desta rúa, co fin de darlles audiencia e escoitar o seu parecer sobre esta posible actuación. A proposta que ten agora mesmo en riba da mesa o Executivo pasa por humanizar e urbanizar o tramo desta rúa, concretamente o comprendido entre Marcial de Adalid e a parte alta da Praza do Concello, de algo máis de 100 metros de lonxitude. A tal efecto, ampliaríanse as zonas de tránsito de peóns, deixando únicamente un carril para o paso de vehículos. Esta actuación conlevaría ademais o traslado da parada de taxi situada nesta zona, que pasaría a estar emprazada na rúa de Lugo, con saída dos vehículos orientada en dirección á Praza do Concello. O Diario Oficial de Galicia vén de publicar a convocatoria de subvencións para as actuacións de mellora e recuperación nos espazos incluídos na Rede Natura e nos parques naturais. A Consellería de Medio Ambiente destinará un total de 4 millóns de euros, contía que prácticamente duplica os fondos destinados a este fin o ano pasado. Os beneficiarios serán as persoas titulares de terreos agrícolas e forestais, os concellos, as asociacións ambientais e, no caso dos parques naturais, as empresas con domicilio fiscal nalgún concello comprendido neste espazo. As actuacións que poderán optar ás axudas deberán ter por obxecto a mellora da paisaxe agraria e rural, restauración de muros, sinalización, recuperación de elementos patrimoniais ou proxección de hábitats naturais, entre outros.
Gonzalo Caballero, secretario xeral do PSDG, reuniuse esta mañá coa Xunta de Persoal do Hospital do Salnés. O líder socialista convocou os seus compañeiros de filas na comarca no centro para amosar o seu apoio á loita a prol da defensa da sanidade pública, opoñéndose unha vez máis á nova Lei de Saúde da Xunta. Non é a primeira vez que os socialistas da comarca escenifican ás portas do Hospital do Salnés o seu apoio á loita pola defensa da sanidade pública. Esta mañá volveron a facer, pero encabezados polo seu secretario xeral en Galicia. Reclamando unha revitalización e un fortalecemento dunha sanidade pública, gratuita e de calidade para as galegas e os galegos. Os servicios públicos co goberno de Feijóo se están deteriorando, hai un deterioro moi importante da sanidade pública e, ademais, medidas políticas que están alonxando os centros de decisión e os servicios públicos da cidadanía. Gonzalo Caballero mantivo un encontro cos representantes da Xunta de Persoal do Centro Comarcal. O líder socialista trasladoulles o seu respaldo e a súa oposición frontal á supresión da área sanitaria da comarca, que recolle a nova Lei de Saúde da Xunta. No caso concreto da área do Salnés, consideramos que é fundamental manter os servicios públicos deste hospital e mellorar as dotacións tanto físicas como especialmente de persoal nesta zona de Galicia. Caballero asegurou que apoiará as mobilizacións da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Salnés. O colectivo avanza na súa axenda e xa convocaron unha concentración ás portas do Hospital Comarcal para o vindeiro mércores. Será ás 12:30 do mediodía. Contamos tamén co apoio dos alcaldes da ZOA e os parlamentarios que se xean da zona do área do Salnés, pois tamén esperamos que estén aquí con nos e invitar a toda a cidadanía que se acerque aquí, que se concentre por defender a nosa sanidade pública e a nosa área sanitaria, que é moi importante poder mantela, porque levamos moito tempo dicindo que vamos perdendo pouco a pouco, vamos perdendo servizos. No encontro de onte, a plataforma tamén decidiu sumarse á manifestación promovida por SO Sanidade Pública, que se celebrará o vindeiro 4 de febreiro en Santiago de Compostela. Dous bares de Cambados sufriron nas últimas horas a visita dos ladróns. Nun deles seica levaron un botín de 3.500 euros. Nos dous establecementos os ladróns empregaron un método semellante para acceder ao interior. Tanto no bar Aleria como no Plaza os ladróns accederon facendo un burato nunha das fiestras do local o suficientemente grande como para poder acceder ao interior. No caso da Aleria o método foi máis sofisticado. Antes de entrar ao local romperon outra fiestra para anular unha das cámaras de vigilancia. Fue rompiendo el cristal de allá primero para tapar la cámara y después entró por un agujero que está en esta ventana ahí, que es dos ventanitas. Dritan, o responsable do local, apunta que nos 2 anos que leva a fronte do negocio nunca tivera ningún problema semellante. Segundo os seus cálculos, o botín co que se fixeron os ladróns podería ascender a 3.500 euros. Entre máquina de tragaperras y lo que tenía en la caja, y había dinero dentro para pagar a los proveedores, por ahí 3.000, 3.500, por ahí sobre 3.500 euros. Esta mañá, ainda coa rabia no corpo, Dritan queixábase da falta de policía local nas noites cambadesas máis saladas fins de semana. Cree que cun reforzo de axentes poderíanse evitar roubos como que a lle tocou sufrir. Y la policía que ande un poco más por aquí ya, que es más importante ellos. Tanto na Aleria como no Plaza entraron a roubar contra as 4 da madrugada da noite do domingo ao luns. Hoxe esta céntrica cafetería situada a escasos metros da policía local mantiña a reixa baixada. Canal Rías Baixas pudo conversar co propietario que, aínda que declinou falar ante as cámaras, se indicou que os sustraídos no seu local non fora un gran botín, uns poucos cartos que había na caixa registradora. Como no anterior establecemento, os ladróns accederon ao bar a través deste burato nunha das fiestras, empregando o mesmo modus operandi, o que fai pensar que se podería tratar do mesmo ladrón ou ladróns. Cambiamos de asunto. Noia Histórica fixo entrega do Premio Estrela da campaña de Nadal. A gañadora do escaparate, valorado en 3.000 euros, foi unha muller que realizou unha compra nunha paquetería. Un vale de compra de 500 euros, electrodomésticos, produtos de alimentación, decoración e mesmo un televisor. Estes e moitos máis son os obxectos que integran o escaparate de Noia Histórica que xa ten dona. A pasada tarde, o presidente da entidade facía entrega de todos estes artigos valorados en 3.000 euros a Saladina Sáez Moledo. Estoy moi contenta de recibir este premio. La verdad que estas iniciativas de premiar son moi importantes, pero tamén é importante pues comprar todo el año en el comercio de Noia, y yo pues eso, animo a la gente que lo haga, y bueno, por encima de todo pues estoy encantada con el premio, obviamente.
A rifa gañadora foi repartida pola paquetería O Merliño, cuxa propietaria destacou a importancia destas campañas para seguir dinamizando o comercio local. Precisamente o presidente de Noia Histórica realizou un balance moi positivo da campaña de Nadal, que este ano optou por outorgar un gran premio como reclamo en lugar de repartir vales de compra. A compañía Lucecús Teatro presentará este próximo xoves ás 8:30 da tarde no Auditorio de Rianxo a súa nova función Logos, a obra dirixida por Santiago Cortegoso e interpretada por Anxo Manuel, Isa Herrero e Borja Fernández pretende ser unha deformación en clave de comedia da sociedade na que vivimos, baseada na publicidade e no consumo desproporcionado. Sempre se intenta levar a sociedade actual na que vivimos a un punto de exageración moi grande, non? Entón, en Logos é o sistema futuro, no que se vive como unha deformación exagerada desta sociedade na que vivimos. Entón, pois, as persoas están obrigadas a ir con isto sempre pola rúa e a usalo na casa, e a través destes dispositivos que se chaman logoscos compran todo, conseguen a comida, consumen todos os produtos audiovisuais, etc. Sen isto non se pode vivir. Isto é unha exageración do que nos pasa agora cos móviles xa, que estamos pendentes da tecnoloxía, está ocupando un papel en nosas vidas cada vez máis grande. Entón, de alguna maneira, que se vai reflexionar sobre o que está pasando, pero dunha forma cómica exagerada, non? Así é como o propio director da obra, Santiago Cortegoso, nos mete de cheo no argumento de Logos, unha peza teatral baseada nun texto de Anxo Manuel, autor que participa tamén na montaxe, formando parte do elenco de actores xunto a Isa Herrero e Borja Fernández. Trátase da última produción de Lucecús Teatro, compañía que se aproveita do programa de residencias teatrais posto en marcha xa polo Concello de Rianxo pasado ano, de cara a optimizar ao máximo posible a sala Arcos Moldes, do que xa se beneficiaron outras compañías profesionais galegas. Digo moi contentos porque iso xa nos permitiu ao longo destes, sobre todo, 2 últimos anos, pois recibir unha serie de producións que desenvolveron aquí todo o seu traballo, sobre todo no último mes e medio de traballo escénico, disfrutando un pouco, pois tamén, efectivamente, en moitos casos da súa estrea, aunque fora máis íntima, menos íntima, máis oficial, menos oficial, si que pudemos ter ese contacto con diferentes compañías. Dende o Concello fan ademais unha chamada a acudir este xoves ao auditorio. Eu sempre vos convido a que veñades a ver a obra, pero este xoves convido vos especialmente, porque eu quedeme cunha mensaxe que entre os filólogos xa ven sendo habitual dende fai anos, e é que nos últimos anos a palabra só se quedou co significante. Entón quedámonos na palabra como imaxe, pero non no significado. Eu creo que a obra nos invita a iso, a recuperar os significados das palabras, non só quedarnos no significante, a recuperar a reflexión sobre o discurso. A función de 1:15 de duración está recomendada para maiores de 14 anos. A entrada será de balde ata completar aforo, podéndose retirar 1 hora antes do seu comezo. En plena Costa de Xaneiro, o Concello de Cambados organiza unha xornada de asesoramento financeiro. A charla centrarase en concienciar ao usuario da necesidade de planificar as finanzas. Nos queríamos incrementar a educación financiera. Hai estudios da OCDE, da Unión Europea, que din que é preciso incrementar esta educación financiera primeiro para coñecerse máis un mesmo e despois para poder analizar tanto os gastos como ingresos. A falta de planificación impide que os cidadáns podan ordenar as súas finanzas adecuadamente. Isto produce moitas veces situacións de estrés, de intranquilidade financiera. Entón, animo a todos a que se formen na educación financeira, que busquen un asesor financiero que les axude a tomar as súas decisións en temas de finanzas e conseguirán mellorar a súa calidade de vida. A actividade terá lugar este xoves ás 8:30 do serán no Salón de Actos de Esposalnés. A charla busca transmitir ao público as nocións básicas da denominada educación financeira para que as contas familiares cadren no presente, pero tamén no futuro. Cuestións como o futuro das pensións, a xestión dos aforros ou como realizar investimentos centrarán este encontro. Segundo indican dende a organización, a xornada pode resultar de especial interese para as familias con poucos recursos, xa que, segundo apuntan, son as que máis teñen que planificar. A conferencia é aberta e de balde. E agora repasamos outras noticias deste martes. A Consellería do Medio Rural destinará preto de 500.000 euros para o arranxo de camiños nas comarcas do Salnés e Ullaumia. A actuación desenvolverase a través do Plan Marco do Goberno galego para este exercicio. Con estas intervencións preténdense ampliar ou mellorar o mantemento de camiños fora de núcleos. Os executivos locais teñen un mes dende hoxe para presentar as súas solicitudes.
O Plan Marco de Mellora de Camiños Rurais destina este ano 16 millóns de euros aos concellos de toda Galicia, repartidos en 2 anualidades. Na provincia da Coruña o investimento ascenderá a 5 millóns de euros. O obxectivo das axudas é facilitar a ampliación, mellora ou mantemento dos camiños municipais. A Asociación Española de Enoturismo elixiu o empresario José Luis Vilanova para expoñer na nova edición de Fitur, que está a piques de arrancar, o modelo de negocio de Nova Vila. Este proxecto do empresario arousán inclúe aloxamento, bodega, editora de produto e showroom de decoración. Vilanova participará nunha das mesas redondas da Feira de Turismo en Madrid o vindeiro xoves. O PSOE de Ribeira levará a pleno unha moción encamiñada a garantir un sistema público de pensións igualitario. Na proposta instan ao Goberno Central a tomar medidas para garantir un reequilibrio orzamentario, tales como a recuperación da actualización conforme á suba do IPC ou a aprobación dunha lei de igualdade salarial. As 3 áreas de rehabilitación integral do Concello de Vilagarcía contarán neste 2018 con case 360.000 euros para a subvención de proxectos a prol da recuperación e reforma de vivendas, tanto no núcleo principal da cidade como en Carril e Vilaxoán. O prazo para solicitar estas axudas manterase aberto ata o vindeiro 16 de marzo. As persoas interesadas poden tramitar estas axudas nas oficinas do FEXDEGA. Facemos agora un alto no camiño. Nuns minutos estamos de volta co Pontevedras 10. Ata agora.